Ordinaria. Xa veredes. Señores deputados, vayan ocupando os seus escanos. Senten os señores deputados. Bos días. No día de hoxe, 19 de febreiro de 2014, vaise debater neste Parlamento o artigo 23 da Lei do Solo, xa tratado na Comisión. Ten a palabra o señor Galloso. Señor Presidente e señores deputados, hoxe vine cos meus papéis preparados para defender este artigo, desta lei, pero non o vou facer. Esta mañá os rapaces do Colexiado Pedroso trouxéronme 500.000 sinaturas para pedir medidas contra a violencia nas escolas. Están moi preocupados. Señor Galloso, iso non figura na orde do día. Non podemos debater este tema. Non podemos saltarnos as normas. Claro que podemos. Precisamente por seguir coas normas, nunca facemos nada por remediar ou mellorar unha situación que estás a sair fora de control. Señor Presidente, temos un grave problema nas aulas e uns rapaces poñenos o tema encima da mesa. Non podemos mirar cara ao outro lado. Propoño aos señores deputados votar. Votar agora, se tratamos nesta sesión o tema que traen con urxencia os nenos do Pedroso ou seguimos coa urxente modificación do artigo 23 da Lei do Solo. Os rapaces do Pedroso que se dediquen a estudar e que se deixen de trangalladas e que non se metan onde non lles chaman. Isto non lles vai reportar nada bo para a súa educación. Non, está vostede moi equivocado. Estas trangalladas, como vostedes as chama, son o xerme do que virá na vida adulta para rapaces de hoxe. É o que lles preocupa, é o que debería preocuparnos a todos nós. Iso non é unha lei, non ten cabida no Parlamento. Hai cousas máis importantes que tratar. Que é? Que non ten cabida aquí? Que non hai espazo nestas bancadas para loitar contra a violencia nas aulas? Veña, señor Orlando, non haberá espazo nos seus miolos, cheos cos vellos presuicios de sempre. É hora xa de que tomemos en serio un problema tan extendido como este. Eu estou a favor da votación. Ben, e por que nós, aquí, por que agora? Que temos nós que dicir do que se coce nas aulas? Se non venen pedir solucións aquí, a quen nos van pedir? Nós temos a responsabilidade e o deber de darlle unha saída a este grave problema. Eu estou a favor da votación. Isto son parvadas de nenos, cousas que sempre poden arranxar entre eles. Non, xa esperou dabondo. Eu voto porque o tratemos agora, aquí, xa. Vostede sabe que a tramitación das leis segue un proceso que nós non podemos saltar. Claro que podemos, é a nosa obriga facelo. Urxe unha política axeitada, a medio e longo plazo. E aquí está o noso papel, a marxe de ideoloxías, partidos políticos, dereitas ou esquerdas. Políticas de alto alcance e de gran rango, internacionais. Nas escolas xa se ocupan de dar saída a estes conflitos. Por que non deixamos ao ensino e a xente do ensino que xestione os seus recursos? Deixémosles a eles que fagan o que teñen que facer. Claro que é importante, pero pode esperar. A importancia do tema da violencia non se cuestiona. A cuestión é, somos quen de deixar por un día, por unha soa vez, a un lado o protocolo desta sala? Ben, isto é unha anomalía no desenrolo dunha sesión parlamentaria. Saltámonos a orde do día, e no que a tal fixeramos. Pero esta presidencia pensa que os motivos pagan a pena. Imos proceder á votación. Somos quen de deixar por un día, por unha... Que foi iso? Unha toma falsa. Desta lei, a medio de para pedir medidas contra a violencia nas escolas. Que imos gravar? Un pleno do Parlamento. Un pleno.
Foi a luz? Non, creo que xa rematou. Ah,